Pois sí, xa estamos no tempo do faladoiro político dos luns e hoxe imos falar da reforma laboral aprobada por decreto o mércores pasado que chega mañá martes a debate parlamentario. Hai novidades que xa introduciu o Goberno Central. A partir de agora entra un trámite parlamentario onde se prevé que haxa lugar para algunhas emendas da oposición. Antes de nada, voulles presentar os convidados desta mañá. Temos por primeiro lugar a Daniel Vega, en representación de Novas Xeracións do Partido Popular de Galicia. Moi bons días. Bons días. Acompáñanos tamén Paula Vázquez, de Xuventudes Socialistas. Moi bons días. Iria Aboi, de Galicia Nova, secretaria xeral de Galicia Nova. Moi bons días. Bo día. Paula Vázquez, que moita xente lle diría, non? O tema de Paula Vázquez. Sí, teño un nome bastante Sí, coñecido. bastante popular, Sí. non? Bueno, pois imos comenzar con Paula. Que dé a súa opinión sobre esta reforma laboral que, ao final, foi aprobada por decreto polo Goberno Central, entra nesta fase de discusión parlamentaria. Eu non sei se desde as filas socialistas tamén se vai a facer unha achega especial este documento aprobado, que, en principio, se cadra a novidade máis rechamante o feito de que os despedimentos reducen, non, as indemnizacións e tamén a forma de catalogar como procedentes ou improcedentes os despidos, non? A partir de agora, simplemente con decretar perdas ou declarar perdas por parte da empresa xa é suficiente para despedir. Que achegas pode facer o Partido Socialista neste debate? Me imagino que as achegas que pode facer, como as de calquer outro grupo político, obviamente sí que vai ter que facer modificacións sobre o decreto, non? O que dicías foi agora mesmo do tema de que se dos contratos temporais e demais. En realidade o decreto o que fai o que pretende facer é dar estabilidade ao mercado laboral, non? Que sabemos que un dos grandes problemas que ten agora mesmo o noso mercado laboral é a inestabilidade coa que conta os contratos laborais temporais, que son moi precarios, e non abarata o despido, non é exactamente iso o que fai, que crea ou potencia un novo tipo de contrato destinado precisamente a eso, a estabilidade laboral, non? O contrato indefinido ordinario segue mantendo os 45 días de indemnización exactamente igual a agora mesmo. O único que se fai é eso, potenciar un contrato de 33 días de despido que é mellor que os contratos de obra e servizo que son os masivamente utilizados agora mesmo. Bueno, desde as filas socialistas insístese moito no feito de que non se abarata o despido, non? Parece que é a mensaxe que se quere transmitir. Desde o Partido Popular están de acordo? Bueno, eu creo que mire, a reforma laboral chega sin acordo posible. E vas, non está de acordo nin o Partido Popular nin o resto da oposición, pero tampouco está de acordo os sindicatos, pero tampouco está de acordo a patronal. Non está naide de acordo con esta reforma laboral. Pois entonces eu creo que o Partido Socialista, que o señor Zapatero presentaba as eleccións co home do talante, bueno, eu creo que talante nada e talento tampouco, porque se tuvera talante tería espírito de acordo, e se tivera talento habría acordo co resto da oposición e dos sindicatos. Oye, cos sindicatos non pecan de ser do Partido Popular, entonces eu creo que hai que chegar a acordo. E é un bon paso chegar a acordo en política, porque cando se chega a acordo en política é que repercute ben para a ciudadanía galega e española, neste caso. Pois entón, eu creo que tamén lle tenen que explicar moi ben ao señor ministro do Traballo, ou mellor dito, ao mellor ministro do Paro, para que está unha reforma laboral. Unha reforma laboral está para crear emprego, non só para crear, sino tamén para non destruir emprego. E outro día o ministro do Traballo saliu dicíndonos que non estaba para crear emprego. E quérese contar co apoio do Partido Popular. Mire, unha reforma laboral está para crear emprego tamén. E con un ministro que ten 5 millóns de parados, un 46% de paro xuvenil, isto non vai ben. E eu creo que usted, se nos explica para que está unha reforma laboral, parecenos moi ben, pero ao salir dos estudios da Televisión de Galicia tamén lle era mellor chamar ao seu ministro e asesoralo en tema de reformas laborales e do paro tamén. Bueno, logo Paula responderá, pero que quixera tamén escoitar, non sei por onde poden ir as propostas do BNG, pois un pouco para, non sei, se pode endereitar de alguna maneira esta reforma laboral.
Endereitar, por suposto que non, porque para iso xa está o Partido Popular. Polo tema da dereita. Efectivamente. En todo caso, o BNG está en absoluto desacordo con esta reforma laboral, porque entendemos que está feita a medida da patronal, non está feita a medida dos traballadores e traballadoras deste país, e en concreto tampouco vai a servir para sair desta crise económica. Nos consideramos que esta reforma laboral non vai conseguir nin crear máis nin mellor emprego, senón que aínda vai a precarizalo moito máis, e sobre todo nunha fraixa de idade que é a da xente nova, que xa vimos soportando unhas condicións laborais bastante lamentáveis. Nese sentido, a día de hoxe, esta reforma laboral que se propón facilita ás empresas, por exemplo, a desvinculación da negociación colectiva, o que provoca que os traballadores e traballadoras van estar máis desprotexidos á hora de defender os seus dereitos laborais. As empresas poderán axustar a produción pola vía do despedimento, pola vía de botar traballadores e traballadoras á rúa, e ademais contémplase que se vai a subvencionar o despedimento con erario público, ou sexa, que cos impostos dos traballadores e traballadoras se vai a subvencionar o seu propio despido. Entón, isto, a verdade é que non é feito a medida, obviamente, da cantidade de xente que a día de hoxe está nunhas condicións precarias ou que se atopa en situación de desemprego. E a min gustaríame incidir nunha idea que me parece moi perigosa e que é defendida por parte do Partido Popular e de algúns sectores sociais, que é que supostamente as causas da crise se atopan na suposta rixidez do mercado laboral. E se houbera rixidez non estaríamos falando do paro juvenil ou do paro xeral que estamos a día de hoxe a soportar, e non estaríamos a falar dos expedientes de regulación de emprego que hai a día de hoxe enriba da mesa. Se o Partido Popular non apoia esta reforma laboral, non é porque non estean de acordo. Vostedes non a apoian por cinismo, e non a apoian precisamente por unha carreira electoral que queren facer cara a Moncloa e que lles suporía moitos custos de apoiar unha reforma do Partido Socialista. Pero no fondo, o Partido Socialista está a gobernar co programa do Partido Popular clarísimamente. Logo creo que é mentira. Logo rebatimos, pero Paula, supoño que ten algo que contestar a todo o que acaba de escoitar. A ver, por onde empezo? A ver, está claro que unha reforma laboral era necesaria agora mesmo, tal e como está a situación do mercado laboral actual. Obviamente, estamos nun momento moi complicado económicamente e socialmente. É boa cousa dicilo. É boa cousa dicilo. É certo, estamos nun momento moi complicado económicamente. Calquera medida que se tome para paliar os efectos que esta crise ten no sector laboral e no mercado laboral ten que ser medidas drásticas, obviamente, polo momento económico no que nos atopamos, non? Para iso está o goberno, para tomar decisións fortes cando ten que tomalas rápido na medida que ten que tomalas, non? É certo que chega sin consenso, se intentou por todas as vías posibles, non foi viable. Tamén é certo que vai a ter unha tramitación parlamentaria na que todos os grupos políticos poderemos facer as nosas aportacións a este decreto ata que se convirta en lei, non? En canto a tema o que comentaba Iria dos despidos e demais, ten partes negativas e ten partes positivas, obviamente. Unha delas é que busca que o despido laboral sexa a última medida que unha empresa teña que tomar de cara aos seus empregados, non? Para iso, por exemplo, aparece o tema das reduccións de xornadas, dos ceses temporais de emprego, que creemos que son puntos moi importantes para a reforma, non? Eu antes, cando dicía o de endereitar, referíame, a consensuar, a ver de que maneira se podía consensuar máis, ou se podía, non sei, lograr que os partidos políticos apoyasen na medida do posible este decreto. A día de hoxe, aínda non se sabe cal vai ser o sentido do voto do Partido Popular, porque non sei se están debatendo entre a abstención, o voto que non. Como están as cousas? As achegas concretas do PP neste caso, por onde van tirar? Eu estou, penso que o Partido Popular está reflexionando moi ben, estudiando moi ben o que ten que facer, porque non é tomar unha decisión rápido e correndo. É que iso fixo o PSOE, fixo unha reforma laboral correndo, e entón, claro, iso hai que tomar as decisións, pero con sentido común. E o sentido común faltalle ao presidente do goberno e ao seu equipo. E como lle falta sentido común, o Partido Popular ten que poñer enriba da mesa a verdade. E puxoa hai moito tempo. Mire, fíxense, cando o señor Pizarro
en debate que nos Solves, dicíalle, mire, vai ocurrir isto, e acabou ocurrindo, pero que o señor Solves... O señor Pizarro que non ten problemas laborais de ningún tipo, Bueno, nin de salario, nin de pensión. Tampouco ten moita xente do BNG. Por favor. Entón, eu quero dicir, centremos o debate. Quero dicir que o señor Solves, a día de hoxe, está en contra desta reforma laboral. O xoves saliu e dice que é unha reforma laboral moi pouco ambiciosa. Entón, como xente do PSOE está en contra desa reforma laboral? Por lo tanto, o Partido Popular non pidamos apoio ao Partido Popular. Apoyemos e pidamos apoio nas filas do PSOE. Pidan ese apoio. Entón, nós o que temos que facer, sabemos moi ben. Mire, o señor de ministro de Traballo, cando era Javier Arenas, en 8 meses, sacou unha reforma laboral e unha reforma das pensións, con acordos dos sindicatos e da patronal. No ano 2007 o Partido Popular sufriu unha folga xeral precisamente polo seu decretazo que propuxo o señor presidente do goberno José María Aznar. Aquí ahora mismo conta mentira. No ano 2007 os sindicatos estiveron de acordo co Partido Popular. A quinta reforma laboral do período democrático. Infórmese ben. O famoso decretazo. Discútamo, pero é que non está informando ben. Ten que ir ás hemerotecas e ver a folga xeral que houve no ano 2007. Está lendo en papeles E máis, eu tamén participei daquela folga xeral, porque era pan para hoxe e fame para mañá, e demostrouse. Eu voulle decir a vostede en concreto, porque o Partido Popular... Que quede claro que os sindicatos estuveron de acordo co Partido Popular, con Xavier Arenas á cabeza. Pareceme que vostede precisa de revisar o que fixo o seu goberno. En todo caso, nós non podemos estar de acordo cunha reforma laboral que condena os mozos e mozas a contratos de formación e que os alonga de 21 a 24 anos. A nós parecenos gravísimo que a día de hoxe se estean plantexando ese tipo de cuestións, ou que se estea plantexando políticas de bonificación ás empresas para contratar xente nova, co erario público que se este subvencionando a empresas para ternos en situacións de bastante escravitude, por non decir escravitude ás claras. Outra cousa é que, obviamente, aquí hai moitos sectores sociais e, en concreto, o Partido Popular interesados en non desvelar as súas cartas ás claras. E, en concreto, o Partido Popular, eu escoitei xa en algúns medios de comunicación que si vas ter, porque, obviamente, eles están de acordo co fondo da reforma. O que non queren é amosar un voto a favor, porque eso suporía estar de acordo coa proposta que fai o Partido Socialista. A tal hora, a reforma pasará, polo que se prevé, porque parece ser que Convergencia e Unión non vai votar en contra. Entón, con iso xa a aritmética parlamentaria indica que... Pode votar a abstención. Por eso, ou non... Bueno, pero en todo caso... ou votar a favor ou a abstención. En calquer caso, pasaría. En todo caso, eu a Rajoy... que estiven de acordo con a reforma laboral. Eu a Rajoy nunca os coitei decir que estivera en desacordo con abaratar o despido. Eu o que lle escoitei decir sempre a Rajoy, por favor, deixame rematar, que a reforma chegaba tarde e que non era suficientemente profunda. E digo eu, si se abarata, si se abarata o despido, si se abarata, pois a día de hoxe, si se desmantelan os mínimos dereitos que tiña conseguido os traballadores e traballadoras, cara que reforma laboral camiñamos? Ou cara unha reforma feita a medida da patronal. E eu digolle, quen apoia esta reforma, e digo yo tamén ao Goberno do Estado, son persoas como poden ser, por exemplo, o presidente do BBVA, Emilio Botín, e quen aposta por recortar, por exemplo, as pensións, é un señor que as ten garantizadas con 80 millóns ao ano. E iso, permítanme que yo diga, tanto os uns como os outros, só está a denunciar o Bloque Nacionalista Galego, non está a denunciar o PP. Eu agradezcolle, e despois Paula, eu agradezcolle que usted se centre tanto no Partido Popular. Agradezco, porque parece que o que está a gobernar é o Partido Popular. Dentro de pouco estará a gobernar para que chegue o sentido común. Pero mire, só hai que remontarse ao espírito do 96. E eu titulo Espírito do 96. Ustedes acordan que cando chegou o señor Aznar ao goberno había 5 millóns de parados. Casualmente, fíxense vostedes, ahora mismo igual. Esa foto do outro día de 100 anos de diputado Pablo Iglesias era a foto do paro. Felipe González e Zapatero. A foto do paro, 5 millóns de parados nunha época e noutra. Aí o que quero dicir con isto é que unha reforma laboral está chamada a crear postos de traballo,
está chamada a non destruir postos de traballo. Pero se ustedes son especialistas en abaratar o despedimento, comenzaron vostedes. Se fíe dunha persoa como ministro que dice que isto había que tomar as decisións hai moito tempo. O ministro actual do traballo. Pero se vostedes teñen significados representantes do Partido Popular dicindo que as condicións de traballo deste país son expresivas. Eu tamén quero escoitar a Paula. A ver, a mí é que me causa moitísima gracia agora de repente a bandera de defensa dos traballadores que acaba de alzar o Partido Popular públicamente. Leva defendindo o PP e os traballadores desde os seus comenzos. Sí, o Partido Popular sempre foi o Partido dos Traballadores, eso o sabemos todos. Porque fomos os que creamos emprego. Sí, de toda a vida. O PSOE destruyo, nós creamos. Eso é así, lóxicamente, vamos. Sobre todo en Galicia, que non se ven as cifras do paro como goberno o Partido Popular. Cales son? Eu digo yo Digolle cantos son? Pois son máis do 40%. Un 15% de paro, Son máis do 40% a nivel xuvenil. Máis do 40% a nivel xuvenil. Os nosos veciños asturianos. E iso que iban a chiscar os dedos e iban a acabar co paro en 45 días, segundo o señor Feijóo. A Xunta de Galicia está creando postos de traballo. Ten un 15% de paro. Pero que, mire, fíxense comunidades autónomas como Galicia, que están traballando non hacia o paro, senón os postos de traballo. E comunidades autónomas como Asturias, que ten un 17% de paro. Pero si temos un 40% de paro juvenil, temos un 40% de paro juvenil, e o señor Feijóo mira para outro lado. Ainda non escoitei a Paula. A realidade é o que estaba comentando Iria. O paro, as cifras do paro cando o goberno do Partido Popular chegou á Xunta de Galicia eran sustancialmente inferiores ás que son agora, estaban moitísimo por debaixo da media española e o certo é, o queiras ver ou non o queiras ver, é que as cifras do paro en Galicia aumentaron moi considerablemente, moi considerablemente, hasta tal punto que están moi por riba da media española. Quédame 30 segundos. Folga xeral, sí ou non? Por suposto. Por suposto. Sí, non, a folga xeral... Ainda que o Partido Popular se dixe que non apoiaba. A opinión do Partido Popular, se me permite, a dicir, non é a usted. A opinión do Partido Popular é que a folga xeral, sí, pero é que eu só digo, que os sindicatos, menos mal, que puñaron a luz e despertaron, porque eu pensei que non existían sindicatos neste país. Folga xeral, sí ou non? Folga xeral, cada un ten dereito a manifestarse como queira folga xeral. Non lles poñan o día, non lles poñan a fecha tampouco, o SOI. Por suposto. Bueno, deixámoslo aquí, que xa chegamos ás 11. Graciñas aos tres, por acompañarnos neste debate político de xuventude. Agora son as 11, temos que ir ás noticias.